imos ir en directo a un lugar no que a xente aprende a facer humor. Iso está ben. Imos a unha escola que abriu estes días en Compostela, onde está Iria en directo, moi boas, e beso Iria, que estades cos sorrisos a nos beizos, e temos aquí a dous grandes humoristas pendentes desas propostas. Pois igual que se podan vir ás clases da Escola Internacional de Comicidade que dirixe Iván Prado. Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Están cos humoristas de Tourilandia que decimos que se podan achegar ás clases. Perfectamente, o mellor incluso poden dar unha clase eles. Mismamente, que xa son medio profesionais. Bueno, na escola todo o mundo ten cabida. Temos un dos mellores mestres de comicidade e de improvisación, pero sí que é certo que dentro do alumnado tamén hai profesionais que levan moito tempo traballando en distintas artes e ademais nos gustaría que esta escola supuxera un grande cambio para a comicidade dentro da Galicia, ademais dentro da Europa. Como se dan clases de comicidade? Pois mira, con un pouco de loucura, con moitas ganas de traer a verdade ao escenario, con moito corazón na man, aberto a mirada, a ollada, aberto á humanidade que ten a xente, que ten o actor, e sobre todo darse clases de comicidade pois con moito respeto ao público e as ganas de querer ao público. E buscando un pouco a vena cómica de cada un, porque non todo o mundo pode facer humor do mesmo xeito, non? Hai tantos xeitos de facer humor como persoas existen, non é? E a verdade é que a hora de enfocar a comicidade tú podes basarte en moitas artes diferentes, en moitas linguaxes. Podes escoller a comedia de arte, podes escoller o bufón, podes escoller o clown, podes escoller a stand-up comedy, a improvisación, etc, etc. Pero sempre, nesta escola, por lo menos témolo moi claro, sempre desde a túa verdade interior, desde a túa realidade e a túa esencia. Cantos alumnos tedes nesta edición dos cursos? Pois mira, no que é o curso regular son 18 alumnos e nos cursos de fin de semana que todavía existen daqui ata o vindeiro 6 de novembro, pois hai plazas, bastante plazas, porque son cursos de 20 e tantos alumnos e en cada curso hai un número diferente. Iria? Temos por aquí un personaxe, dime. Non, que non quería eu... Que se poña un pouco... Podes preguntar que tipo de xente demanda eses cursos? Quen peta a porta e di, eu quero aprender a facer humor? Nos preguntan que tipo de xente demanda estes cursos. Pois mira, na escola regular, sobre todo xente profesional ou xente que está en vías de ser profesional, mentras que nos cursos de fin de semana hai todo tipo de personaxes, ¿no? E todo tipo de público que vai a un curso como, por exemplo, esta fin de semana de payaseando a existencia, que é todo tipo de persoas o que se apunta. E temos por aquí a un dos vosos alumnos que preséntanos a este bicho que temos por aquí. Pois este é un bicho lamentablemente noso, é un Peter Pan, está como a chota realmente, levamos moito tempo traballando con él, en realidad chamase Isá, pero fai de Peter Pan por rúas, prazas e demais castelos da Galicia e do estranxeiro, e está aquí reciclándose durante estas 6 semanas porque xa leva moitos anos traballando profesionalmente, facendo o que fai, que é o payaso. Pois vamos a deixar facer un poquinho payaso. Moitas grazas. A vos, moitas gracias. Veña, hasta logo. Hola, que tal? Hola. A ver, que nos... Bueno, pois nada, vou a facerte aquí unha pequeniña mostra de maxia. A mí me gusta a maxia de payaso. Dalle, que temos pouco tempo. Vale, moi ben, mira, vou coller un pelo e unha. Pero se poden coller dous, mira. Pero, mira, un terceiro pelo. É moi fácil, proba. Bueno, proba na casa, mellor, proba na casa. Mira, te vou facer tamén un agasallo así rapidiño, é un globiño máxico, mira tamén. Neste caso, imos facer un caniche, que é a miña especialidade. O caniche é cuestión de pelotas. Unha pelota, outra pelota, outra pelota. Todo pelotas, E non só... Está o caniche co rabiño, que ten un rabiño máxico, mira. Pois cuspila. Colle coa man, poñela pola orella. Este ensinoume un amigo de Vila García de Arousa, mira. Aí está, un agasallo para ti. E nada, graciñas, vémonos nos bares. A verdade é que a escola ten moi boa pinta e sobre todo dá bons resultados porque estamos aquí todos botando unhas risas. Ata agora mesmo, Iria, un biquiño, adeus. Chao. Non lles quero contar o que estaba comentando aquí Fede
Ai, que esquecín o nome. Non, Fede Marcos. Eso. Isto pasa algunha vez, o de, ai, que esquecín